Porque o Bravú non foi só unhas bandas de música de barrio ou de aldea facendo rock. Foi moito máis, foi alén de todo iso, non? Foi un movemento cultural, con todo o que iso significa, pero un movemento cultural por primeira vez non elitista, senón a nivel de chan, de solo. Pois eu son xornalista da Coruña, que se son xornalista grazas aos diplomáticos de Monte Alto, porque nunha época, digamos, un pouco trangalleira, eu comecei a colaborar nun programa de radio que se chamaba Tropa da Tralla, con Xurxo Souto, e aí un pouco recuperei esa ansia que tiña por facer xornalismo, e dende entón, pois nada, pois levo 18 anos traballando nesta cuestión, e apetecíame facer algo, digamos, relacionado co xornalismo cultural, pero que non só é xornalismo, senón que é a miña vida. A miña vida está basicamente marcada polo que foron os diplomáticos. A miña vida é a de unha xeración enteira desta cidade e deste país que se chama Galicia. E, bueno, como eu me sentín interpelado por eles, non sei se foi unha forma de devolver, pero sí que creo que era algo que había que contar, e algo, ademais, que non estaba nos andeis das librarías, senón que a historia do rock galego segue ocupando un lugar minúsculo non que é a historia da cultura galega, cando a súa repercusión real é inmensa. Entón, pois, para empezar a paliar esa eiva, decidín facer un libriño que saiu, que aí está, que se chama Non temos medo, e do que estou moi orgulloso. Eu pasaba 9 meses ao ano de adolescente, bueno, de neno, pasaba 9 meses ao ano, perdón, en Coruña, aquí neste barrio de Monte Alto, e pasaba 3 meses ao ano en Fisterra. Naquela época, por algunhas, digamos, imposicións oficiais, resulta que nesta cidade iso tiña que vivir de costas unha cousa a outra, non? A aldea era algo a superar, a aldea era o pasado, todo o que a aldea significaba en canto a uso da lingua galega, de cultura popular, certos sectores nos que traballábamos, mariñeiros, labregos, etc. Era algo que estaba como mal visto. Na cidade, pois, eu seguía sendo a mesma persoa, pero de algún xeito tiña que finxir que era outra. De súpeto aparecen os diplomáticos, coa súa música, coas súas letras, coa súa ideoloxía, sobre todo, fanme ver que non, que estamos falando do mesmo mundo, que se eu son da Coruña é porque son de Fisterra, e como a min, pois os da Agra, os dos Mallos, os de Monte Alto, calquera, que todos temos unhas raíces, e que ademais, tirando desas raíces, podese crear modernidade e podese falar na linguaxe contemporánea da época, que era o rock and roll. Pois contra esa, digamos, ese inimigo que tamén definiron como a repugnancia, non? Eles propuxeron outra iconografía, outro discurso, outra ideoloxía. Outra ideoloxía que partía deste barrio, de Monte Alto, porque este barrio eran os barrios todos deste país, de Galicia, eran as aldeas todas, que no fondo teñen un funcionamento social moi semellante ao dun barrio, e sobre todo propuxeron outra galería de héroes, non? Que todos levábamos un héroe dentro. Esa foi a gran proposta dos diplomáticos, e a gran proposta que non nos facía buscar referencias fora, senón que as tiñamos aquí, e iso é o que se chama un empoderamento, non? Eso é unha chamada orgullo, e ese orgullo que crearon, inda que non sexa tan visível, porque xa o interiorizamos moito, está agora presente en moita xente, especialmente na que digamos que é a miña xeración dos 35, 45, que xa somos bastante vellos a pesar da cara redonda. Os anos 90 son unha especie de deserto, non? Pero resulta que culturalmente, musicalmente, os anos 90 en Galiza foron os anos do Bravú. O sea, nunca a cultura galega obtivo tal repercusión, tal hexemonía, ou achegarse ao que entendemos por hexemonía cultural como nos tempos do Bravú. O Bravú está na literatura, o Bravú está no deseño de camisetas que rapaces máis novos que a min poñedes, tipo Nice Trip, tipo Recentolo. O Bravú está no estoupido do audiovisual galego, que nace dunha serie de televisión que eu creo que ten unha semente, que nace dunha semente absolutamente Bravú, como é Mareas Vivas, pois aí está o Bravú. O Bravú está en mil cousas, ti ves agora Para mariñeiros nós, e ves Bravú, porque o Bravú tampouco
o Bravú tampouco, digamos, pode aceptar unha definición académica. O Bravú é tal, non? Así. O Bravú pasalle como o punk. Que é o punk? Si, temos a imaxe de nihilismo e ruido e botellas rotas, pero non é só eso, o punk é unha actitude. O Bravú tamén é unha actitude, é unha forma de contar o mundo, é unha forma de poñer o foco nun sitio onde ninguén o puxera. Que ninguén o puxera porque a ninguén lle interesaba poñer o foco na xente, o sea, na xente, digamos, nas clases populares, volvo a insistir, nos barrios, nas aldeas. O Xabarín Club foi importantísimo en canto a que as institucións cumpriron co seu traballo. Os medios públicos galegos naceron para promocionar nun mundo basicamente en castelán, como é o mundo dos medios de comunicación, naceron para promocionar o noso lingua galega, que era e aínda é a lingua mayoritaria deste pobo. Xabarín Club fixo unha cousa sinxela, que é ofrecer contidos contemporáneos a adolescencia e a rapazada en xeral, realmente o Xabarín o seguían rapaces de 7 anos, pero de 25 tamén, non? E ofrecelos en galego, e sobre todo non tratar a xente como se fora parva. Esa é a clave. O sea, eles o que fan é propoñemos música, propoñemos debuxos de certa calidade, propoñemos tamén unha cosmogonía, propoñemos unha historia, algo de que estar orgulloso. Entón, ese modelo que xa existía en La Bola de Cristal nos 80 en Televisión Española, incluso é superado aquí polo Club Xabarín, que chegou a ser o club con máis socios de Galiza, por riba do Deportivo, do Celta. Ten en conta que o Xabarín nace nunha época política determinada, se chama o fraguismo, que é o réxime do señor Iribarne. O réxime do señor Iribarne culturalmente tiña dúas visións. Unha, digamos, o respeto á cultura oficial, cultura galega máis sistémica, e por outra parte era unha cultura pensada sempre para os vellos sempre visto como votantes, por suposto, non como persoas. Eles tamén rachan con todo isto. De repente, por primeira vez, alguén pensa na mocidade, pensa na mocidade en sentido amplo, que cada vez se amplía máis, por certo, pero alguén dalle un contido á xente nova, dalle ese contido do Xabarín, e iso é unha perturbación para o sistema fraguista, porque non estaba na senda. Tal perturbación chegou a ser, que é unha frase no libro moi boa de Carlos Blanco, do actor, que di que logo, pasados uns anos do Xabarín, cando é o momento do movemento Nunca Máis, el define como nunca máis foi a xeración Xabarín irrompindo en política. Iso é algo brutal e que, por outra parte, por desgraza, tamén explica porque a partir dese momento de irrupción social, cultural, modélica, de orgullo, que foi Nunca Máis, coa súa expresión creativa, de inspiración claramente Bravú e atlantista, por outra parte tamén, de repente isto empeza a apartarse. O poder ve que este movimento, que esta forma de enfocar a vida e o mundo e o país é perigosa para eles, e iso vai desaparecendo. Musicalmente, a caída do Bravú ten unha explicación temporal, o sea, non hai movimento musical que se estire alén de 6-7 anos, pero socialmente sí que ten unha explicación o que pasou a partir de 2002-2003, e esa explicación é claramente que era molesto para o poder. Eu celebro que agora grupos como Vetusta Morla ou Amaral pois reflictan a indignación da clase media. Pareceme moi ben, pero eu sei que a miña forma de sentir esa indignación, esas ansias, se queres chamar de revolución, xa están escritas e postas en música dende hai moitos anos. Eso o fixeron os diplomáticos e o fixo o Bravú.